Da Agencia de Turismo de Galicia, pois, unha satisfacción poder contribuir a ampliar este programa. En este caso, pois, bueno, é unha actuación, unha obra de teatro e tamén unha actuación musical con Magín Blanco, que é outro Valdeorrés, todo queda na casa. E entón, pois, bueno, nos contribuímos o ano pasado tamén coa actuación de Budiño e desde logo o ano que ven es que é ano xa co veo, claro, que contribuir dun xeito máis especial e entón, pois, bueno, unha satisfacción por eso, que ampliar o programa e que cada vez, pois, o Botelo teña máis cousas que ofrecer a todos os visitantes, os propios veciños e os visitantes. E o que quero tamén é darlle os parabéns por Agua Concelleira e o alcalde por elevar o Botelo a esta categoría tan importante e por ofrecer, pois, bueno, xa a principios do ano, cando é a temporada máis baixa turísticamente, pois, bueno, está un pouco ralentizado todo, pois, ofrecer e ter unha oferta complementaria dentro da comarca de Valdeorras que ven atraendo, pois, cada vez máis visitantes e nada.